Na Escola Politécnica Superior do Campus Terra, onde exerceu a docencia e a investigación, a entrega dos premios Rafael Crecente honrou por 7º ano consecutivo a memoria e o labor dun gran experto e referente internacional en xestión territorial. Alejandro Álvarez recollía o primeiro premio desta edición polo traballo e establecemento dun sistema silvopastoral no monte público de Rascalobos. Lucía Gómez acadou o 2º premio pola súa proposta de avaliación do comportamento do lume en Rodais de Piñeiro, mentres Fernando Cabana recibiu un accésit polo proxecto Análisis xenómicas en poboacións naturais de Árnica Montana. O deputado de Medio Ambiente participou no acto académico xunto ao vicepresidente da Deputación, o director do IBADER, a directora da Escola Politécnica e a delegada do reitor da USC para o Campus Terra. Carlos López remarcou a traxectoria de Rafael Crecente Maseda, pioneiro, afirmou, na conservación do medio ambiente, o desenvolvemento do rural e a xestión territorial. Tamén destacou o compromiso firme da institución provincial coa ensinanza pública superior, afirmando que a de Lugo é a Deputación de España que máis achega á universidade.